incluso chegamos ás Islas Baleares. Bueno, como parece que todos tedes máis ou menos presa, vou me dedicar máis ou menos ao que é non exaltar digamos, as virtudes que ten o Pan de Cea, que xa sabedes todos, dedicar máis ao que é en sí o programa da festa. Pois o programa empeza este ano, dadas as características que atravesamos. Teño que agradecer aquí ao todo o colectivo de panadeiros o esforzo que fixeron, porque están facendo, posto que nos vamos a elaborar o pan, vamos a donar, para poder así chegar ao programa que estamos confeccionando e poder así chegar aos, digamos, ao presuposto que temos. Estamos esforzamos un pouco para que, dada a crise que haxa, animar a xente, que dado o programa que temos, que se acerque a cea, poder disfrutar non somente da tradición do Pan de Cea, sino tamén da atractivo que ten, como son os pregoeiros que ven. Teño que sublinhar que dos 19 fornos que somos, todos están involucrados ao 100%, menos un, que teño que reseñar porque o colectivo, penso que así merece, quedou fora do que é, digamos, a axuda á celebración da festa do Pan de Cea. O forno da Agustín. Dito isto, pois pasamos a que é o programa en sí. Empezaremos a ver na mañá con pasarrúas que serán organizadas por varias charangas e actuacións. Ás 12:30 teremos a recepción de autoridades no campo da Saleta. Logo habrá unha pequena actuación das cantareiras de Cea e a unha pois estará o pregón a cargo de as cantareiras da Rubia. Como sabedes, son famosas e esperemos que nos trae a xente para resaltar, como antes dixen, o que é a festa do Pan de Cea. Logo, despois, a 14:30, hai o que é típico, que é o famoso xantar, xantar organizado, que a través da colaboración do Consello, a colaboración das institucións cogalagas, como é a Diputación, como é a Consellería de Cultura, como é a Consellería de Medio Rural, pois, dadas esas axudas, pois podemos ter un menú e as axudas dos consellos reguladores que aquí sí que teñen que facer un fin café, que están volcados máis que nunca no donación de produto para poder chegar a celebrar este evento. Non vou a nombrar aquí os consellos reguladores porque serían bastante extensos e podíamos olvidar de algún. Entonces, desde mandar a todos os consellos reguladores a través do meu agradecemento nos do Consello Regulador de Pan de Cea coa súa participación e o seu volcamento este ano hacia a festa do Pan de Cea. O xantar estará, como xa dixen, pois todos con produtos de denominación de orixe. Estará o lacón de Galicia, un entrante, logo despois habrá empanada de ternera galega con pan de Cea, por suposto, pulpo á feira, logo despois carne ao caldeiro con patatas de Galicia e castaña de Galicia. Logo despois habrá os típicos postres que queixos na denominación de orixe, está o mel e hai unha pastelería que é da zona que nos dá a tarta de amêndoa, que tamén será un manxar exquisito e o mel de Galicia estará regando estes queixos todos. Logo despois xa isto todo estará regado con viños das 5 denominacións de orixe, as 4 galegas de Joma, as 4 provinciales de Vigorense e a de orixe Rías Baixas, e logo despois os aguardentes e licores de Galicia, e despois habrá licor, café e sidra, perdón, olvidaba unha sidra de Galicia tamén donado por Fraera. Logo despois xa habrá un baile popular que marca unha orquesta, non sabemos o nome, pero bueno, estamos cerca de ás 20 horas habrá ilustración de balde de chourizos ou viño. Hai que dicir que resaltar neste que os chourizos son doados por embutidos tradicionais Castrobello. E o viño está tamén nesa parte do que nos faga falta da denominación de orixe, patrocínanos unha bodega do Ribeiro, que tamén vai dar o viño pos chourizos, que é a bodega de Señorío de Leal, a Portela. Aporta o que é o viño que faga a palhora do que nos faga falta das indicacións e o viño dos chourizos. E logo despois xa, para darle ritmo ao corpo, habrá, seguirá o que é o baile en sí. Cantas pedras pensa cocer?
O ano pasado cocemos 2.000 pezas. Este ano, con isto fogario de que nos ven as cantereras do orgullo, estamos chegar ás 2.500. E os kilos? Os kilos son aproximadamente sobre 3.200 máis ou menos. O prezo do menú O precio vai ser, o precio do menú son 20 euros. manteñen o de anos anteriores. Mantemos os daños anteriores para que a xente se anime a vir e que siga mantendo o nivel que estamos tendo hasta ahora. Esperamos aumentar. Mira, eu quería preguntar, hai moito intrusismo co tema do pan e moito imitador do pan de cea, os vendes do pan. Desde o Consello Regulador e a través do IGACAL, do Instituto Galego de Calidade, estamos intentando acabar con estes fraudes que temos, pero sí habemos. Concretamente, incluso aquí na provincia temos algún que ten intentado indicar para ver, pero onde se solen dar máis son na provincia de Pontevedra, na provincia da Coruña, é onde máis solen haber falsas imitacións do pan de cea. Concretamente, temos 2 ou 3 actuacións xa que están en repetido do plazo que están facendo, esperamos corrigirlo que non haxa máis imitacións. Non obstante, hoxe a xente xa sabe que o pan de cea que ten que ser presentado con o vosso correspondente, porque con o seu contraetiqueta, o consumidor xa a través do vosso medio de comunicación, teño para agradecer unha vez máis a vosa divulgación, pois xa está o que é mesmo o consumidor nos admite xa prácticamente directamente ao Consello Regulador onde hai unha falsificación do pan de cea, ou seja, que a xente xa está mentalizada, o pan de cea é o pan de cea, pero ten que ser vendido nas súas condicións que exixe o Consello Regulador para que o consumidor non entre en erros ni en equivocacións. Aquilo que dicía o pan de cea non é o que era, mentira, o pan de cea sigue sendo o que era, eu penso que incluso melloramos algo. Entonces, pues bueno, seguimos mantendo esta tradición. Quantas denominacións de pan hai en Galicia? En Galicia, a única que hai é o pan de cea. E En en España, hai outra que é o pan de alfacán, é o pan de Palletes que me parece que está solicitando, non sei se conseguiu ou non. Pero, se colledes a descripción, é o falso da do pan de cea. De feito, como teño como fecha de referencia, é a finales do século pasado. O sea, que o pan de cea é do século XIII, e o pan de Palletes que tiene como referencia a finales do século pasado, encima nos copio na súa trayectoria porque a descripción do produto é prácticamente identical. Casi un plato, diría. Dentro da denominación, ao que dice fondo, hai posibilidades de aprecio ou neste momento está en proteína? Non, hai proyección, ademais a demanda, si non está exigido, porque desde o ano pasado a este ano andamos un 10%, un 11% de aumento da producción, e a demanda en sí. Este ano aumentaron 2 forros máis, que eran 17, somos 19, entón sí que hai posibilidades de demanda, a demanda sí non